¿Qué rayos? Este de moda para ellos siempre me causa problemas. Veremos si... ¿Pero qué rayos pasa? Non teño por que aturar esa merda, tío. Andanme sempre encima. Sempre encima, sempre. Ei, amigo, ti viches unha luz moi brillante. Ese malnacido levou uns pantalóns que non o entendo. Guapa, podes me traelo café xa? Creo que é meu, pero sen patacas fritas. Carne. Moi ben, neno, debíache dar propina. Hola, nena. Sí, son eu. Escoita, tesme que vir recoller. Escangallouse a moto. Mira, venme buscar. Pero que diaño? Ei, tío, tes un problema grave de actitude. De varias testemunhas. Repito, Sarah Connors, de 35 anos, foi asasinada brutalmente esta tarde na súa casa. Hola, Sara. Está en Morski. Xurdiume algo e creo que hoxe non vou poder ir. Non o podo evitar. Mira, sinto moito. Hecho recompensar pronto. Chámote de aquí a 2 días, de acordo? Adeus. Tenente, sabe que os asasinatos ocorreron na mesma orde que está na guía de teléfonos? Está no fondo. Hey, 4,50. Chamou un LDC-9 e un coche bateu contra o meu e fuxiu. Vehículo sospeitoso último modelo 384 vai cara ao oeste pola 7. Vai lanzado, pasando todos os semáforos. Vou necesitar unha ambulancia na 7ª de Broadway, de contado. ¡Quieto! ¡No! Déixeme verlle as mans. Saian do coche. Aseónllense. Saian do coche. Tírese no chan. Non a pode ver, está declarando. Mire, pode tardar un cacho. Se quere esperar, ten aí un banco. Ei, amigo, tes un gato morto? Ai, canta. Oh, que o encha así. Dixo que moi fermosa señora e que lle dá vergonza pedirlle $5 americanos por esta foto, pero se non o fai, vaille pegar o pai. Dixo que viña un trebón, señora. Usted es muy hermosa, señora, pero tengo que pedirle que me dé $5 americanos, porque si no, mi padre me va a pegar. Sí. Gracias. ¡Mira! ¡Se acerca una tormenta! Pensa que el home vai fuxir. Quieto onde está? Dixen quieto!